no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A prohibición de extraer ameixa fina e babosa dos principais bancos de libre marisqueo en Arousa ten os días contados. Semella que a xuntanza entre Rañeiros da Ría e a Consellería do Mar foi do máis frutífera e conseguiu solucionar os problemas de falla de coordinación que o pasado venres levaban a Administración Autonómica a tomar esta decisión. Os informes que teñen son moi cortos, son dunha lonja, na máis, paréceme que son así. Tamén dos meses de setiembre e outubro de principio da campaña do ano pasado. É dicir, a bióloga da Delegación de Coruña tiña poucos datos e poucos informes, en base a eso decidiron cerrar a babosa e a ameixa fina para os bancos de boído, cabío e os lombos. Chegamos a acordos de tema de datos e cousas deso que estábamos pasando fora de tempo. Agora falamos de coordinar un pouquiño ese sistema e si, a ver, chegamos a un tipo de acordos e a ver si agora nos dan a autorización para poder extraer a petición que nos propoñemos desde Rañeiros. Dende Rañeiros agardan que ao longo desta semana a Consellería dé o visto bo a esta proposta que inclúe unha baixada nos topes da babosa e na fina e a suba da xapónica. Petición que vamos a solicitar, visto que os biólogos, todos, tanto de Pontevedra como de Coruña, din que a fina está vindo moi pequena, solicitamos medio kilo de fina, polo menos para a pouco que se colle que se poida vender, que non se venda por atrás, aumentamos a japónica a 7 kilos, e a babosa baixamos 1 kilo tamén, porque os biólogos tamén recomendan baixala porque está vindo moita pequena dos lombos do Ulla. Mentres tanto, insisten nas importantes perdas que esta situación está a provocar ao sector ou que, sen poder capturar estas especies, non lles compensa se quera sair ao mar. Ir ao mar a coller ameixa sapónica nos lombos pouco máis poden coller, porque del bricho hai algún reclutamento, pero é pequeno, e despois, se non colles fina nin babosa, que lle podes aportar con 5 kilos de xapónica a 6 euros, xa me dirás, é dicir, eso non lle compensa ninguén ir ao mar. Unha delegación de representantes das confrarías que quedaron fora das axudas do Fondo Europeo Marítimo Pesqueiro desprazouse ata Madrid en busca de solucións. Membros dos pósitos de Rianxo, Vilanova, Ferrol, Barallobre e Aldán mantiveron un encontro coa Secretaria Xeral de Pesca co fin de atopar unha alternativa que lles permita asumir os gastos derivados da contratación de vixilancia e proxectos de rexeneración. O sector considera que non se trata dun problema puntual que afecte a estas 5 confrarías, senón que calquera entidade é susceptible de quedar fora das axudas debido á interpretación na aplicación do regulamento. Estivemos falando ca Secretaria Xeral de Pesca, con Villarruiz, na cal estivemos propoñendo algo para que estas cofradías non se vexan tan afectadas, e máis que non creen un precedente de cara a outras cofradías, porque estamos falando de que aquí non só estamos nas afectadas, estas 5 cofradías a día de hoxe, estamos afectadas todas as cofradías de Galicia, porque hoxe caen 5, mañán van caer 10, e o que non pode ser é que as federacións e todo isto estean como estean, caladas, non protestando por este motivo. A representante de Pesca no Ministerio asumiu o compromiso de mediar diante da Comisión Europea para introducir matices na aplicación do regulamento en canto ás tallas mínimas na descarga, posto que insisten as confrarías actúan como intermediarios no proceso de comercialización. O que sí que se comprometeron é a falar ca conselleira, é a falar con Bruselas, a facer outra petición, a ver de cal é a fórmula de que as cofradías non estean perjudicadas con este artículo, porque ao fin e ao cabo o artículo 10 fala sobre a extracción de moluscos, peixe ou que sea, cando nós estamos comercializando. E ben comercializando, entre comillas, somos intermediarios, como a quen di, hai que buscar unha salida a esta situación a cal non afecte ás cofradías.
Ademais da busca dun cambio de modelo a longo prazo, as confrarías demandan medidas que lles permitan paliar as consecuencias da denegación das subvencións para este ano. A seguridade e o mantemento en bo estado das redes xerais centraron a maior parte dos investimentos realizados por Portos de Galicia en materia de conservación nos peiraos da provincia durante o pasado exercicio. Que no ano 2018, en materia de conservación e mantemento das instalacións portuarias da provincia da Coruña, Portos de Galicia destinou algo máis de 800.000 euros. Sabemos que o mantemento e que a conservación é, digamos, ese día a día do traballo nos peiraos para telos no mellor estado posible desde perspectivas, por exemplo, da seguridade, do bo estado das redes xerais, que poden ser alumeado, enerxía eléctrica, abastecemento, saneamento, e tamén cuestións que nos plantexan desde as confrarías de pescadores ou desde os propios concellos, pero sempre priorizamos as cuestións que teñen que ver coa seguridade das persoas e dos bens. Entre os peiraos máis beneficiados figuran algúns do Barbanza, como o de Ribeira con 60.000 euros de investimento, ou de Escarabote, no que se destinou unha partida de 30.000 á renovación do pantalán das embarcacións de terceira lista. Vimos de poñer en marcha, xa está rematada, unha actuación de ao redor de 30.000 euros no peirao de Escarabote, no concello de Boiro, onde se renovou toda a madeira do pantalán das embarcacións de terceira lista, se substituiu por unha madeira ecolóxica que ten unha durabilidade maior, unha vida útil maior, e despois hubo tamén investimentos en concellos do Barbanza e de Muros Noia que oscilaron entre os 60.000 euros de Ribeira ou tamén os 20.000 de Rianxo. Tamén se fixeron cuestións en Muros, hai actuacións pendentes de executar en Portosín, no concello de Porto do Son. No presente exercicio, Portos pretende manter ou mesmo incrementar o nivel de investimento. Nestes 2 meses xa están tramitados ou en execución traballos por valor de 150.000 euros. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Un grupo duns 50 rapaces de primeiro a sexto de primaria do Colexio Castelao asistiron hai uns días no propio centro a unha charla do biólogo mariño e investigador Álvaro Roura Laviaga, quen lles explicou detalles do ciclo evolutivo das larvas do polvo. O que son a vida das larviñas de polvo e a súa aventura dende que nacen na costa e un viaxe que fan ao océano e todas as distintas criaturas que vai encontrar nese viaxe e as adaptacións que teñen esas criaturas a vivir en medio do océano. Aínda que se trata dun animal bastante coñecido para todos, na charla os rapaces descubriron tamén outras particularidades menos comuns desta especie, como o feito de que se sitúa no grupo dos invertebrados máis intelixentes, entre outras moitas. Como nos explica a vida do pulpo, cousas que non sabíamos, como vai a evolución. O que máis me chamou a atención foi as larvas, porque un pulpo pode facer un montón de larvas. Que podían comer cada cousa debaixo dela. A charla formaba parte da actividade Club de Ciencia que se ven desenvolvendo ao longo do curso neste centro educativo, que ten como a principal finalidade achegar o ámbito científico ao alumnado a través de sesións principalmente prácticas. A experiencia resultou do máis satisfactoria para eles. A todo mundo encantalle comer polvo, pero sábese moi pouco de como viven as larviñas de polvo no océano, como nacen, como fan para irse ata fora, unha historia que de feito moi pouquiña xente coñece. Aproveitando a súa visita a Rianxo, preguntámoslle tamén sobre a posibilidade real de acadar o peche do ciclo do polvo a medio ou curto prazo, un feito histórico que, segundo el, podería darse nos próximos anos, despois de tempo de investigación sobre o cultivo larvario, o que permitiría a reproducción do polvo en catividade.
Estáse conseguindo mellorar a supervivencia larvaria, que é o que a limitación principal do cultivo, porque as larviñas pasan como 2 meses dende que nacen ata que vanse ao fondo, entón ese é un momento difícil do cultivo, pero agora estáse dando pasos para mellorar esa supervivencia, que é o que se necesitase xuvenis para poder entrar nunha cadea de engorde. Non sei cantos anos van ser, pero penso que estamos indo pola boa dirección. Tras a suspensión da xornada de onte domingo debido á alerta laranxa da Axencia Estatal de Meteoroloxía, debido ás fortes rachas de vento e á gran inestabilidade do mar nas augas interiores da ría de Arousa, o Campeonato Galego de Optimis retomou este mediodía a competición. Fixo tamén con fortes medidas de seguridade para a flota. A falta de computar os resultados desta última proba, a clasificación na categoría sub-16 estaba liderada provisionalmente polo regatista do Real Club Náutico Rodeira de Cangas, Pablo Rodríguez Trillo, con 4 puntos. Na clasificación seguíanlle Bruno Ameneiro e Mencía Casas, do Real Club Náutico de Sanxenxo, os dous con 5 e 13 puntos respectivamente. En canto á categoría sub-13, a clasificación estaba liderada por Inés Ameneiro, do Real Club Náutico de Vigo, con 33 puntos, seguida de Martín Mijares, con 46, do Real Club Náutico de Coruña, e Pedro Martínez, do Rodeira de Cangas, con 65. O campeonato, no que tomaron parte un total de 10 escolas de vela de clubs de toda Galicia, foi organizado polo Club Náutico e Deportivo de Ribeira e a Federación Galega de Vela, coa colaboración da Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta, a Fundación Deporte Galego e a Asociación Galega Clase Internacional Optimis. E grazas tamén ao patrocinio do Concello de Ribeira de diferentes empresas, como é o caso de Abanca con Gal Saugadis e o empresario Ramiro Carregal. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.